Xogando co futuro, hai moito burro, xogando co futuro. Ensino público é de calidade. Ensino público é de calidade. Ensino público é de calidade. No, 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 a privatización. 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 Somos herdeiros dunha dictadura cultural. Fomos as víctimas dun ataque brutal Contra o noso a lingua mantivémola calando yo cacique. Falando pedo lume só, a lingua vaise a pique. Pues toma, escoítanos. Non nos calaremos nin de broma. Toma, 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 toma. Dios que te crío en galego. Se mola Hecho que hai. Paco Vázquez eres un Subímolas ao Facebook, Subímolas ao Facebook, así. Somos herdeiros dunha dictadura cultural. Fomos as víctimas dun ataque brutal Contra o noso a lingua mantivémola calando yo cacique.